Señor Rosada, sobraron unos segundos para ter unha intervención perfecta. Os últimos. Para a miña opinión, claro, evidentemente. Sí, señor Rosada. O señor Tellado decía, falaba dun mundo globalizado. Eu digo, sí, onde se globalizan os capitais, e é certo, ninguén que teña dos dedos de frente pode evitar que todas as medidas teñen que ir enfocadas tendo en conta esa realidade. Pero vostedes nese mundo globalizado parecen empeñados en convertir Galicia en Katanga, que ten un modelo económico, para a desgracia dos seus poboadores, que permite a espolio das grandes empresas con actividades de moito impacto ambiental e pouco xeración de emprego, que deixan pouca riqueza e que deixan hipotecados estes países incluso na súa saúde para moitos anos. Nada do que se dixo hoxe, nin nada do que se dixo cando o Partido Popular presentou esta proposición de lei é certo. Nin nada do que se di a exposición de motivos é certo. Esta non é unha lei de fomento de implantación de iniciativas empresariais, é unha lei de regulación ambiental, de desprotección do noso patrimonio, de reducción da participación pública e de negocio para unhas cantas empresas do sector eléctrico, mineiro e alguna forestal. Está feita a medida das grandes empresas para acelerar o espolio en actividades extractivas que xeralmente provocan altos impactos e crean pouco valor e pouco emprego. Ninguna aposta novidosa para desenvolver sectores endóxenos, como pode ser a industria agroalimentaria, a industria auxiliar da automoción, a industria auxiliar para renovables, etc. Queren especializar este país en venta de materias primas baratas para beneficiar a unhas cantas empresas. Escreven o seu ditado de determinados lobbies económicos e empresariais. Falan de participación pública na exposición de motivos, acaba de decir o señor Tellado. Onde está? Que non a expliquen. Miren, personalmente mantivemos xuntanzas co Sindicato de Abrego Galego, con Unións Agrarias, con Ventonoso, con Avega, cos montes veciñais en Mancomún de Galicia, con Comisos Obreiras, coa CIGA, coa Plataforma contra a Minación, coa Plataforma pola Defensa de Corcoesto, asociacións para a defensa do patrimonio como Marina Patrimonio, etcétera, e ninguén conhecía o contido desta lei, nin tiveron conversas con vostedes. E como eu non me gusta chamarles mentirosos, sí que creo que houve participación pública. Se lle restamos ao amplo elenco que habería que ter participación pública, lle restamos todos estes colectivos que viven da terra e que defenden a terra, o que nos queda, evidentemente, son os que vai a beneficiar esta lei. Vostedes sí que fixeron a participación con SACIR, con Gas Natural, con Endesa, con Iberdrola, con estas empresas que se van ver beneficiadas con esta lei. Sí, porque xa sería demasiado descarado que a presentasen eles directamente e vostedes actúan como un partido instrumental destos intereses. Por outra banda, tamén é falso, dende o principio, artigo 1, obxecto, constitúe o obxecto da presente lei o fomento da implantación de iniciativas empresariais en Galicia mediante a previsión de medidas que faciliten o desenvolvemento, acceso e xestión do solo empresarial, a mellora da normativa aplicable, a granita implantación e provisión de oportunos incentivos, así como a coordinación das actuacións neste eido das diferentes consellerías da Administración Xeral da Comunidade Autónoma e dos Concellos no marco da competencia exclusiva daquela para o fomento e planificación da actividade económica de Galicia. Ninguna palabra de que aquí cambian de arriba a baixo o modelo do sector eólico. Ninguna palabra de que introducen o que non puderon introducir cando querían facer o plan sectorial de actividades extractivas que o redactou a propia Cámara Mineira e non puderon pola contestación social que tuvo o documento. Ninguna palabra do cambio de arriba a baixo da lei de minería para seguir beneficiando o espolio. Tratan de esconder esas medidas que non puderon colar democráticamente, porque neste país sí que hai xente que quere outro modelo para o país, un modelo de actividade económica que permita tamén a conservación do noso patrimonio, do noso medio ambiente, da nosa paisaxe, que ademais para nós son básicos para o desenvolvemento económico futuro deste país. Por iso fan unha vez máis con nocturnidade e alevosía, para colar estas medidas sin que se entere a sociedade. Eso sí que é reducir trabas administrativas. Exactamente o que para vostedes significa reducir trabas administrativas. Reducirlle trabas administrativas aos grandes. Para os pequenos, nada de reducir trabas administrativas, incrementalas. Vostedes lle reducen as trabas administrativas ao oligopolio eléctrico, mentras unha persoa que ten que solicitar o ticket eléctrico ten que facer unha chea de trámites e moitos deles non poden ter esa axuda pola burocracia
esa sí que burocracia que perxudica a xente do común. Vostedes non lle retiran as trabas administrativas a un pequeno produtor de enerxía eléctrica. Vostedes fixeron un decreto de autoconsumo para ponerlle trabas administrativas a quen quixese producir enerxía eléctrica na súa casa e ainda por riba lles ponen impostos. E vostedes no colmo da desfachatez, o señor Feijóo di que non va a utilizar métodos franquistas contra a familia Franco. Claro que non van a utilizar métodos franquistas con a familia Franco, pero para os comuns dos mortais van a utilizar. E o que propoñen vostedes nesta lei é reforzar en contra da xente a lei de expropiación forzosa de 1954, franquista, para que as empresas como Sacir, Gas Natural, Endesa, etc. utilicen como arma de presión para conseguir os terreos e conseguidos a precio barato. Neoliberalismo sí, pero con papá Estado detrás. É o que practican estas empresas. Tanto na minería, non teño tempo neste gran debate sobre un tema tan crucial a decirlo, tanto na minería como no eólico, vostedes reforzan a figura da declaración de utilidade pública. Como é posible que neste país se declare sistemáticamente de utilidade pública, que son negocios privados de grandes empresas en contra da xente? Como pode ser que sistemáticamente sempre se decida polo mesmo lado? Que utilidade pública? É un negocio privado. En tal caso discutiremos de onde se ten que facer e como se ten que facer, pero estas empresas que están facendo un negocio privado, non se pode sistemáticamente utilizar a utilidade pública para perxudicar a xente e para que estas empresas consigan o terreo. Un gandeiro, cando quere aumentar a base territorial da súa explotación, non ten detrás a declaración de utilidade pública para amenazar ca expropiación a quen non venda os terreos incluso da que os teña abandonados sin cultivar ou plantados de eucalipto en terras agrarias. Eses non teñen detrás a papá Estado como teñen as grandes empresas para as que vostedes traballan. Ou proxectos declarados de especial interese. Vostedes están cambiando de arriba a baixo o modelo eólico, danlle carpetazo ao modelo de concurso e en vez de facer un debate aberto de que modelo eólico, despois de darlle carpetazo ao método de concurso queremos facer, vostedes meten escondida unha proposición de lei que o que vai facer é concentrar ainda máis o negocio nunhas cuantas empresas. O modelo eólico desenvolto neste país dá como resultado uns datos. Máis do 70% dos megavatios deste país corresponden a empresas que están radicadas no estranxeiro. Son dos buitre, grandes empresas eléctricas, grandes empresas da construcción. Factura este sector entre 600 e 700 millóns de euros. E que é o que queda aquí? Hai estudios que din que queda o 1,5% en arrendamentos, cando hai outros países que só nese concepto sobrepasan os 6. Ninguna medida para mellorar eso. Ninguna medida para mellorar o retorno social, ninguna medida para ter zonas de exclusión máis alá da rede Natura, que ademais esa exclusión é parcial porque permitirán a repotenciación. Ninguna medida para que parques eólicos como que queren instalar en Laxe paguen o canon eólico. 3 aerogeneradores, 9 megavatios instalados e non vai pagar ningún euro de canon eólico, pero vostedes para eso non fan ninguna medida. Proxectos declarados de especial interese. Lles van a recortar os prazos a metade, tamén os de participación pública. Para unha empresa, rebaixarlle 15 días na participación pública ou 10 días non significa a diferencia entre instalarse ou non instalarse. Pero para a xente que quere presentar alegacións e que ten dereito a facelas, sí que pode significar a diferencia entre poder presentar alegacións ou non. Ese é o objetivo verdadeiro. Igual que cando retiran autorización de patrimonio. Vostedes falan de trámites administrativos e de burocracia, pois dimita algún, porque son vostedes os responsables desa mala xestión. Son vostedes os responsables de que cando unha persoa quere cortar nun lugar BIC ou nos entornos dos bens de interese cultural, ten que esperar 9 meses, 10 meses ou un ano por autorización de patrimonio. É responsabilidade súa a mala xestión. Por lo tanto, o que hai que facer non é suprimir a autorización como se fai aquí. Si se suprime, si señor, lea a lei, eu leína, lea a lei, se suprime esa autorización en vez de poñer máis recursos. Iso tamén hai que dar emprego. Mira, hai 2 arqueólogos en toda a provincia da Coruña. Pois poñan máis para facer eses informes, non son tan difíciles. Se hai unha mámoa, se fai un informe que as medidas que hai que tomar antes de acordar e xa está, son 15 días. Poñan a xente a traballar na arqueoloxía, tamén poderemos xenerar emprego para a posta en valor dese patrimonio. Eso é economía tamén, pero é economía que favorece a xente do común, non os oligopolios eléctricos, os oligopolios mineiros. Se hai trabas administrativas é pola súa ineficaz xestión.
pero non se pode solucionar eso eliminando os trámites e as garantías, como fan vostedes, hasta se meten nos camiños de Santiago, que tiñan un marxe de 3 metros protegidos para a corta señalizada de frondosas autóctonas, e vostedes abren a man para que se ven casos da señalización desas cortas, cando saben o principal problema do sector forestal para este país non é a axilización administrativa, aínda que o hai para a xente do común, non é cambiar o modelo, para crear un modelo que cree máis emprego, que cree máis valor, que transforme aquí, e de iso ninguna soa liña nesta proposición de lei. Na minería o mesmo, vostedes non poden aprobar isto a luz do día, teñen que facer con nocturnidade, porque aquí a actividade mineira require de outro modelo diametralmente oposto, máis control ambiental, menos descontrol. Vostedes xa fixeron un plan director de Rede Natura para permitir que en Rede Natura se ampliasen explotacións a ceo aberto, etcétera, etcétera, etcétera. É todo mentira, porque coa verdade por diante non poden ir neste país. Por moito que o señor Tellado nun xesto totalitario diga que votar contra isto, votar contra Galicia, vostedes non son Galicia, son unha parte de Galicia, pois ni siquiera nesta sociedade, se vostedes presentan isto coa verdade por diante, a poderían aprobar, porque este país non quere ser Katanga. Este país quere combinar a actividade económica coa conservación do medio ambiente, da paisaxe, e que teña retorno social, que non é unha actividade de 700 millóns de euros, que é a metade da produción agraria, que aleven o 95% as empresas estranxeiras que vostedes se deben. Esos recursos naturales o povo, e o povo ten que volver. Gracias, señor Sánchez. Réplica, grupo autor da proposición de lei, señor Tellado.